Bos días, chámome Iria Otero e vou falar sobre o libro As malas mulleres de Marilar Aleixandre. Esta é unha muller feminista, narradora, poeta, traductora e membro da Real Academia Galega desde 2017. Dona dunha das voces máis singulares das nosas letras e recibiu os máis importantes premios da literatura galega. Desenvolveu un extenso labor académico na Universidade de Santiago de Compostela, centrando a súa investigación na argumentación e no pensamento crítico. Obtivo premios da Raíña Lupa na colección literaria das obras A Compañía Clandestina de Contraproducidade e o premio Álvaro Cunqueiro na colección Feminismos, movendo os marcos do patriarcado e o pensamento feminista de Emilia Pardo Bazán xunto con María López Sández. Esta novela sitúase nunha prisión de mulleres de A Galera, en Coruña, e narra a historia de Sisca, unha adolescente de 15 anos que é encarcelada tras acompañar a súa nai a un aborto clandestino que terminou ca vida da propia nai. Aínda que o procedemento foi realizado por unha curandeira, as autoridades deteñen a protagonista e acúsana de homicidio. A partir deste momento, a rapaza entra nun sistema penitenciario demasiado cruel que castiga con dureza as mulleres, especialmente as que eran pobres e analfabetas. Dentro da prisión, Sisca encontrase con outras reclusas cuxas historias tamén están marcadas pola pobreza. Estas mulleres están presas por delitos menores, por roubos por necesidade e polo comportamento que non encaixa cos estándares morales impostos hacia as mulleres. A medida que se desarrolla a historia, entra en escena a figura de Concepción Arenal, unha muller real que actúa como visitadora de prisións. Ela, xunto a Juana de Vega e outras integrantes da Sociedade de Magdalena, propoñen mellorar as condicións de vida en A Galera. Luchan pola dignidade das presas, das internas, e ofrecen un trato máis humano. Un dos momentos claves da novela é o proceso de aprendizaxe de Sisca. Grazas ao contacto con Arenal e con outras presas, comeza a apropiarse de palabras, de cartas, de libros, da poesía. Esta aprendizaxe transforma e dalle voz ao mundo sobre as injustizas. A historia vai continuando con múltiples voces, entre elas as dun coro anónimo de mulleres presas, que representa a colectividade das malas mulleres, que eran aquelas castigadas por desafiar a orde impostas pola sociedade, mediante palabras de dor, a rabia, a esperanza, etc. As voces deste coro entrelázanse coa poesía de Rosalía de Castro, utilizando o sofrimento e a resistencia. Ao final da novela non hai unha resolución total, xa que nin Sisca nin as mulleres da prisión son rescatadas, pero a súa voz sí que foi reconocida. En canto á valoración persoal do libro, penso que esta obra non só recupera as voces esquecidas das mulleres que sofreron as injustizas e o silencio social, xa que tamén fainos reflexionar sobre como a historia foi escrita no ámbito das mulleres, facendo referencia entre o pasado e o presente.